sempre buscando novos horizontes. A esta fotógrafa podémola imaginar sentada unha tarde fronte á súa praia de Patos, xogando coa luz que se filtra entre as illas Cíes. Ela fai poesía coa luz que emana dunha casa abandonada e nos sorprende coa visión dun espello que coloca nun espazo natural, ese espazo que tanto extraña e onde se sente libre. En apenas unha dúcia de anos, esta fotógrafa viguesa conseguiu elevarse ao cume da fotografía contemporánea e acadar algúns dos máis desexados galardóns. O seu horizonte creativo é tan amplo como son as paisaxes que lle gusta habitar e as viaxes, reais ou imaginarias, que lle gusta soñar. Eu creo que é algo de unha inquietude que ven desde nena, de non tanto só por a fotografía, senón por crear en xeral, non? Lembro como de nena, sempre me gustaba levar a cámara encima ás excursións, a todo, non? Lembro unha cámara que tiña de publicidade de Lois que me regalaran nunha tenda, e a levaba sempre, ou as cámaras de usar e tirar, sempre levaba unha cámara encima. Tamén levaba sempre un diario encima, onde escribía todo o que pasaba absolutamente. A sair da escola, pois os primeiros proxectos foron en cine, e logo xa moi pronto pois xa montei a miña produtora e dediqueime un pouquiño máis ao audiovisual, aínda que a fotografía a utilizaba máis para proxectos máis persoais ou máis para cousas máis íntimas, non? Hai un momento crucial na miña vida que foi un accidente moi grave que tiven onde casi non o conto, e foi despois da recuperación, foi unha recuperación moi larga, de 1 ano e medio, casi 2, que a volta, cando me reincorporei, a forma de traballar ou de disparar xa era dende outro lugar. A partir deste momento foi máis como unha especie de forma de canalizar ou de catarse. A persona que ama a natureza e a liberdade e aos horizontes. Este primeiro proxecto voume a un edificio deshabitado nunha cidade, encerrada, creando pequenas postas en escena con animais vivos, que son, ¿no?, animais totalmente fora de lugar, ali encerrados, non? Un edificio é algo que eu tamén estaba fora de lugar de alguna maneira. Un traballo moi lento, de observación, sí, de meditación, de investigar longos tempos para logo fotografar. Sí, hai unha búsqueda moi clara, é unha luz que está moi estudiada, pero sí é verdade que vai como liberándose de artificios. No primeiro proxecto hai moitas luces en cada foto. En Renacer, por exemplo, é moi importante porque
é clave, digamos que é a protagonista da imaxe, a luz, o que dá alma á casa. É verdade que en Lugar da ausencia está moi traballada, está moi buscado o lugar de cada unha das pezas, aínda que sexa a luz natural. Así que sí, en todos os proxectos é importante, en algúns protagonista incluso. Lugar da ausencia busca transmitir un vacío como espacio interior de plenitude. É unha especie de tempo en suspensión para despertar e darnos conta da necesidade de replantexar a nosa forma de estar no mundo e o desequilibrio que existe nesta relación, ¿no? Bueno, como nos anteriores proxectos, utilizo pois eso, a imaxe da casa como forma de hablar do ser humano. En este caso, reduzo a súa estrutura, a estrutura da casa, a forma máis simple, máis esquemática, a que debuxaría un neno. Como material constructivo, elixo o espello, por ser este un material que sin contener nada reflicte todo o que lle rodea, o igual que o vacío, que sin contener nada está ligado a todo o demais no universo. Para min é moi importante o proceso. É importante vivilo. Para min é importante estar nun lugar no que me desprendo da comodidade. Saio da miña zona de confort e de repente estás nun lugar onde sintes, ¿no? Eso que queres expresar. Recordo exactamente o momento no que xorde renacer e venme esa idea o pensamento, que foi conducindo por Pontevedra, polas rúas de Pontevedra. De repente paro nun semáforo e mirando frente un edificio lonxe, de repente se acende unha luz. Un feito que pasa cada día, pero que de repente un día te chama a atención. Se encende a ventana e como que se encende unha historia. Se encende, aí está pasando algo, ¿no? Aí empezas a preguntarte que está aí dentro, aí hai vida, están pasando cousas, ¿no? Entón, empezas a fixarte noutras ventanas, noutras luces. Me viene á mente unha cita que lera fai pouco no libro de A poética do espacio de Gastón Bachelard, que é unha cita de Tom Wolfe que di: los ojos son las ventanas del alma, así como las ventanas son los ojos de la casa. Proxectos moi íntimos que saen moi de dentro, moi dun momento vital que é moi difícil de explicar. A veces nin sequera un mesmo sabe exactamente o que quere dicir, ¿no? E a veces tamén pasa que o sabes, pero non tes
digamos, a facilidade, porque o meu linguaxe ao final é a imaxe, e ao mellor non teño a facilidade de expresar todo o que estou dicindo nunha imaxe con palabras. Entonces a veces teño a sensación de que podo estar cortando ao espectador a posibilidade de imaginar ou de poder viaxar ata onde el quera, porque ao final, aínda que a peza saía de aquí, a peza é de quen a mira. A viaxe é unha parte imprescindible. É unha forma de desconectar do persoaxe e enfrentarse ao novo de outra maneira, non? É unha forma de perderse e encontrarse, non? É unha forma de enfrentarse aos medos tamén. É unha forma de botar de menos, unha forma tamén de volver e ver con outros ollos. Creo que o feito de haber pasado tempo fora da casa é imprescindible para poder sentir o que é o desarraigo, para poder sentir o amor á terra e poder falar dende donde falo. Sempre coa idea de vivir aquí, non? De feito, agora estou máis aquí que fora. Pero creo que era algo que necesitei para poder saber do que falo. Creo que a veces temos que botar de menos para coñecer onde estamos. Temos que sentir a falta para saber de verdad o que é. Sentir o desarraigo é o que me fixo entender mellor o meu traballo. Hai unha procura do concepto cada vez máis pura, ¿no? Cada vez máis libre de artificios, na que pode haber unha teatralidade ou unha posta en escena, e cada vez, digamos que hai máis pureza no concepto, máis sencillez. Eu concibo arte como un proceso de entendemento, ¿no? Para min é como unha procura insaciable de coñecerse a un mesmo e por consiguiente os demais, unha maneira de estar no mundo.